Ola, benvidos á Caixa Negra. Queremos convidarlles a facer un exercicio de memoria, pero non só iso, tamén a actualizar certos acontecementos, a reabrir vellos casos, que pola súa trascendencia transformáronse de novas que escriben a actualidade en episodios da nosa historia, pero da historia recente, da máis cercana, desa historia da que de algún xeito todos participamos. E como na caixa negra dun avión, nesta caixa negra, na nosa, poderán buscar as explicacións, aquelas cuestións que quedaron sin resolver, pero deberán atopalas vostedes mesmos. Nós o que lles brindamos son os feitos e as opinións dos protagonistas. Nas Rías Baixas, algúns conocidos narcotraficantes son moito máis conocidos que calquera premio Nobel. Os encausados eran os reis do mambo. Esa sociedade estaba enferma en gran parte polas ansias lucrativas de un grupo de desalmados. Porque estos individuos son vulgarmente asesinos. Son asesinos, es gente que mata. Era moi común que os rapaces nas escolas quixesen ser narcotraficantes. Os malos eran sempre os que os perseguían, eran os policías. Para min, a función máis importante da Operación Nécora foi o servir de aldabonazo social. Por fin, as denuncias que levábamos feito se correspondían con unha actuación jurídica. Nadie está fora y por encima da acción da xusticia. Hoy la situación es bastante peor que en el año 1990. En Galicia se consume el mismo tipo de drogas que en los años anteriores, o sea, cocaína y hachís. Y hay tanta xente vivindo contra a droga como da droga. E isto, lonxe de ir decrecendo, vai en aumento. Existen drogas, existiron sempre e van a seguir existindo. Hai 19 anos producíanse en diferentes vilas da bisbarra do Salnés as primeiras detencións do que sería o primeiro gran golpe institucional contra as redes do tráfico de drogas en Galicia. Esta construción, o Pazo Ballón, que foi propiedade de Laureano Ubiña, converteuse nunha especie de símbolo da loita cidadá contra o poder dos capos galegos que se enriqueceran fundamentalmente co tráfico da cocaína. Cal é a situación a día de hoxe do narcotráfico galego? Cal é a razón de que se instaurase en Galicia este negocio? Fai falla a día de hoxe outra operación Nécora? Pódese rematar co tráfico de drogas ou pola contra existen intereses en que se manteña? Hoxe intentaremos darlle resposta a todas estas preguntas. Sexan benvidos á Caixa Negra. Na comisaría da Policía Nacional de Vilagarcía de Arousa foi onde o xuíz Baltasar Garzón estableceu o seu cuartel xeral nos primeiros días da Operación Nécora. Hoxe, transcurridos 20 anos, hai disparidade de opinións entre os que a viviron de preto ou colaboraron nela. Si que hai unanimidade entre os que loitaron contra o tráfico de droga nos anos 80 de que a Operación Nécora trouxo ilusión á súa causa, pero non todos están de acordo en que esta respondera ás expectativas creadas. Para min, a función máis importante da Operación Nécora foi o servir de aldabonazo social, de facerlle ver á sociedade na que vivíamos cal era a problemática das drogas. Choramos de emoción porque por fin as denuncias que levábamos feito se correspondían con unha actuación jurídica. No haber tido lugar fai casi 20 anos a Operación Nécora, pois ao mellor hoxe Galicia podía ter moito que ver con México. Aínda que xa dispuña dos datos aportados polas investigacións policiais realizadas in situ, Baltasar Garzón non quixo comenzar o primeiro gran golpe contra as redes galegas do tráfico de drogas sen ter un par de ases na manga que lle permitisen encausar, dunha vez, o maior número de sospeitosos posibles. Os seus ases resultaron ser dous antigos traficantes reconvertidos en colaboradores da xustiza, os chamados arrepentidos, Ricardo Portavales e Manuel Fernández Padín. Dende o principio,
O tribunal cuestionou as declaracións de Portavales por consideralas inconcretas, dando a impresión de que, máis que dunha testemunha de primeira man, eran propias de alguén que falaba de oídas. Malia a fe de Garzón nos seus arrepentidos, non son poucas as opinións que cuestionan o valor dese tipo de confesións. Un señor que estaba cumplindo unha condena, como era o caso de Ricardo Portavales, de 5 anos, porque lle colleran nun seu coche, pues creo que foron 250 gramos, e unha pistola e tal, de repentido non tiña nada, o único que tiña era un afán de aproveitar esa circunstancia. Por efecto, en boa medida, foi o responsable de que eso, de que os resultados non foran tantos, tan bons como que se esperaba. Yo creo que Portavales, por lo que él me ha contado a mí, en lo que no es secreto profesional, se ha hablado delante de muchas personas, más que sentirse amenazado, cuando él dio el paso se sentía abandonado. ¿Usted tiene miedo a represalias o contra su persona o contra su familia? No es miedo, es terror. Eu penso que el en moi poucas cousas había participado, porque non tiña categoría, desde categoría entre comillas, categoría delincuencial, como para poder participar en operacións importantes. Él, según sus propias declaraciones, estaba integrado en una serie de operaciones ilícitas, delictivas, de las que se autoacusó, y parece ser que sus cómplices o colegas pues no se portaron con él como él creía que debían de portarse. Fundamentar ou basear toda a instrucción nunha declaración dun arrepentido é un arma de doble filo. Pode ser fresca e real, pero carente ou fácil de contrastar desde o punto de vista da defensa, de decir, señores, e por que non interpretamos esa mesma confesión desde a perspectiva da venganza, desde a perspectiva do resentimento de alguén que traballou para nós e agora nos quere facer daño. Esa simple consideración pode anular toda unha confesión. Una declaración puede ser muy sincera, pero no puede tener valor para condenar a otro si no se demuestra que es absolutamente altruista. Y si se dice que esa declaración está motivada para conseguir una rebaja de tu propia pena, pues se necesitan otros elementos complementarios que sirvan para la condena de ese tercero. De feito, a maior parte das cousas das que el falaba, sobre todo de gran altura, de gran envergadura, quedaron en nada. Segundo o tribunal, o relato do outro arrepentido, Manuel Fernández Padín, antigo traficante do clan dos Charlíns, era todo o que non era o de Portavales, concreto e preciso a hora de contextualizar e relatar os feitos. Todo o que falaba había o vivido el perfectamente, había el participado, por eso aí non había duda. Que o arrepentido que meteu pa diante os Charlíns decideuse a cantar porque se negaronlle a nai a axuda económica para que lle pagaron un psiquiatra e unha cura de desintoxicación. Despois do xuízo da Colza, iniciado 3 anos antes, o da Nécora era o segundo caso dun macroxuízo en España, pero en moitos aspectos supoñía aínda unha experiencia nova. Por exemplo, ata entón, nunca antes, un tribunal se enfrontara a información aportada por máis dun 100 de teléfonos intervidos. O habitual ata entón era facelo con non máis de media dúcia. As principais críticas ao macroxuízo da Nécora céntranse, sen embargo, no excesivo protagonismo que recaíu en Baltasar Garzón e na tardanza das condenas. A redada coa que empezaba a operación fíxose en xuño de 1990. O xuízo comezou en setembro de 1993 e a sentencia non se coñeceu ata un ano máis tarde. Creo que el juez Garzón, como hace a veces, se precipitó. Yo creo que se buscó la notoriedad, yo creo que se buscó el telediario, o sea, lo creo con total sinceridad, y como no tengo nada que ver en esa fase de la operación, lo digo rotundamente, y me alegro profundamente que hayan salido sueltos. Creo que incluso pues el tribunal, aunque absolvió bastante gente, podía haber absuelto alguno más. A xusticia, cando é lenta, non é xusticia. O que se pode producir, e isto é un fenómeno curioso que se produce cas operacións, macrooperacións, que son moi lentas na instrucción e que logo despois determinan unha sentencia moi tarde, é que ese espacio de tempo que transcorre desde a detención hasta a celebración do xuicio
moralmente eles lle vai servindo para decir que injusticia se está facendo comigo, que se me ten acusado sin estar condeado, que injusticia se está facendo comigo, que se me está acusando de algo sin estar probado. E logo, cando ven a sentencia, outra xustificación psicolóxica bastante importante para eles, que se me está xulgando por algo que ocorriu hai 4 anos. Eu creo que o feito de que a xusticia tardara moito en condenar e facer firmes as condenas, de alguna forma, a esa xente, o seu entorno, lle daba un argumento, oiga, eso é un comentario, eso é un rumor, pero eu ainda non fui condenado pola xusticia e, polo tanto, teño a mesma condición de presunto como poida ter outro, non? O xuízo da Nécora deixou unha trintena de condenados e a metade de absoltos, entre eles algúns acusados polo dedo do arrepentido Portavales, o empresario Celso Barreiros, de quen dixo que transportara coca dende Sudamérica a Galicia nos seus barcos, e Carlos Goyanes, exactor, ex de Marisol, o toque da farándula que non podía faltar no proceso, acusado de comprar cocaína para outros famosos. As absolucións supuxeron unha enorme decepción para todos aqueles que seguiron con interese o proceso, porque deixaron libres os que para todo o mundo eran os grandes capos do tráfico de drogas en Galicia, como Manuel Charlín ou Laureano Oubiña, quen ademais destacara pola súa actitude arrogante durante o xuízo. ¿Tiene usted alguna relación con una descarga de 22.000 kilos de hachís en Sada? Yo no tengo relación de droga ninguna y usted lo sabe. Usted es el primero en saberlo. Y en el año 1987. Yo no tengo relación ninguna con droga ninguna y usted lo sabe muy bien y muy claro, además. Os encausados eran os reis do mambo. No xuízo da Nécora, Laureano Oubiña foi absolto do delito de tráfico de drogas e condenado a 6 anos por beneficiarse do blanqueo de cartos e outros 6 por delito fiscal. Posteriormente, si foi condenado por 3 delitos de tráfico de drogas. Na actualidade, cumpre unha última pena de 6 anos e 9 meses por tratar de introducir en España 12 toneladas e media de hachís. Sairía de prisión no 2016, pero está á espera dunha resolución da Audiencia Nacional coa que podería obter a liberdade condicional e deixar o cárcere no 2010. Oubiña era un provocador nato, Oubiña era un chulo, Oubiña, si cando tiña algún problema nos estábamos a salir, decía, estas putas, o que queren que lle fagamos un fillo, o que lle faga un fillo, bueno, este tipo de historias, non? Con o cual, el mismo, con su prepotencia, está na situación que se encontra, que realmente, mira os anos que leva, e hasta incluso, eu a veces hasta sinto un pouco de, non vou a decir pena, porque tampouco é así, non sería moi boa eu, non, pero moitas veces penso, mira o diñeiro que lle están chupando, que nin siquiera ten abogados que lle diga que non recurra aos procedimientos e que pida aplicación da triple da maior, porque xa estaría na calle. Laureano Oubiña era un hombre sin ningún tipo de formación, como la mayoría de ellos, y era un botarate. Sí, yo tenía ganas de verle yo a usted también cara a cara, que hace tiempo que no le veo. Por favor. Eche para acá, pregunte lo que quiera. Por favor, un momento. Cuando iba de copas, cuando salían, pues se podían gastar 1 millón de pesetas cada noche. Les gustaba el Dom Periñón, les gustaba lo mejorcito. Eu recordo unha vez que Oubiña, é unha anécdota, que Oubiña chegou moi enfadado e non lle deu a gana de subir a sala, estaba nos calabozos. E o señor Maigide, que era o presidente da sala da Operación Nécora, preguntou que pasaba. Entón, lle dixeron que non quería subir. El se levantou e foi aos calabozos. Acabou un rato, pois subiu Oubiña, o presidente. E dixo, señoría, eu subín con unha condición que iba a decir aquí públicamente por que non subín. Pois non subín porque me apretaban moito as esposas e non me fixeron caso. E non subín porque eu non estou acostumbrado a comer un bocadillo e quero que me traigan a comida do restaurante. E o juez permitiulle decir todo. Ao final, nos mirábamos un aos poutos e decíamos, bueno, isto non é posible. Eu creo que Oubiña, por ser afán de voluntario ou involuntario de protagonismo mediático, convertiuse pois, nun chivo expiatorio. É dicir, sin que fuera ningún santo, ni moito menos, pero era sintomático que nos papeles do sumario da Operación Nécora
pues aparecía anunciado Laureano Ubiña e outros. Xunto aos grandes capos galegos, resultou cando menos pintoresca a presencia no banquiño de Ester Lago, esposa de Laureano Ubiña, quen pola súa apariencia e ostentoso modo de vida recordaba un personaxe feminino de película de gángsters. No xuízo da Nécora recibiu a mesma condena co seu home, 12 anos por delitos económicos. Faleceu en 2001 nun accidente de tráfico. ¿Es ella la que se encargaba de gestionar? Sí, eso sí. Yo cuando quiero tomar una botella de vino le pido 1000 pesetas, se me las dan, voy, y si no me quedo en casa. Los negocios del matrimonio. Ester Lago, en aquel momento casada ya con Laureano Ubiña, llegó a llevar al BBV 1.604 millones de pesetas en divisas. Los metía el dinero, introducía el dinero en una bolsa de plástico que a su vez guardaba en un bolso, llegaba al banco, la atendía normalmente el director, y poco a poco pues fue llevando 1.604 millones de pesetas allí. Nadie le preguntó a Ester Lago de dónde había sacado esos 1.604 millones de pesetas. Al final pues cayó por un delito fiscal y se acabó la historia. Manuel Charlín foi absolto de todos os cargos no xuízo da Nécora. Foi condenado en 1999 a 20 anos de prisión polo transporte de 600 kilos de cocaína desde Colombia a España. Tamén pesa sobre el unha condena de 13 anos por blanqueo de cartos procedentes do tráfico de drogas. 10 membros da súa familia, entre eles a súa filla Josefa, considerada a cabeza da organización en ausencia do seu pai, están condenados por ese mesmo delito. Charlín, un hombre que dominaba bien a su gente, un avaro. Un home duro, con unha organización piramidal moi ben montada. Todos sus hijos, menos Melchor, que fue el que estudió, estaban metidos en el holding, pero la cerebro era Josefa. Grazas a un chivatazo, Sito Miñanco logrou fuxir da redada da Operación Nécora. Foi detido un ano despois cando estaba en busca e captura. No 93 foi condenado a 20 anos por tráfico de cocaína, evasión de capital e falsedade documental. En 1997 foi acusado e absolto de organizar desde o cárcere, xunto a Laureano Ubiña, unha operación de tráfico de haxís. No 2001 foi condenado a 16 anos polo transporte de case 5 toneladas de cocaína, intervidas en alta mar na Guayana francesa. A súa condena non extingue ata 2018, pero os seus abogados tentan conseguirlle o terceiro grao. Recibe tratamento en prisión para o cancro de fígado que padece. Sito Miñanco, un hombre que si no llegase a ser narcotraficante, yo lo calificaría como una excelente persona. Cualquiera que tuviera un problema dentro de la organización de Sito estaba más cubierto que si trabajara para mayor multinacional de este país. Nunca, cuando había un accidente marítimo o cualquier cosa de esas, ahí nunca faltó nada, ni nadie quedó desvalido ni desamparado. Por que aquí? Cales son as razóns de que arraigase o tráfico de drogas en Galicia con traficantes galegos e non o fixera en Portugal, en Asturias ou en Cataluña? A primeira das explicacións hai que buscalas na nosa orografía, en concreto na facilidade que ofertan estas rías para o transporte e o desembarco furtivo de calquera mercadoría. O feito de que teñamos un narcotráfico asentado en Galicia é porque dispoñemos dunha infraestructura tanto física como de material e, por outra parte, persoal, que nos fai ser os mellores na introducción en terra de cualquier tipo de sustancia ilícita ou material. Posiblemente as redes do tráfico de drogas non existirían en Galicia, de non existir antes as redes adicadas ao contrabando de tabaco. Os traficantes de drogas aproveitaron a infraestructura e a experiencia de décadas no contrabando de tabaco para dar o salto ao tráfico de haxís e cocaína. Nos anos 60 o contrabando de tabaco era unha actividade normal e corrente. Aquí había
unhas persoas que se dedicaban con bastante asiduidade a iso e que fixeron moito diñeiro. Non se podía castigar con penas privativas de libertad porque a Facenda, os delegados de Facenda, non podían impoñerse a penas privativas de libertad, só os xuíces. Podían impoñer penas económicas, pero os contrabandistas non eran tontos, estaban ben asesorados e decían, bueno, todo a nome dun testaferro, todo a nome da muller con un régimen de matrimonial de absoluta separación de bens, entonces non había maneira de meterse, non. Entonces ese foi o gran boom do contrabando de tabaco. E a partir de aí, del tabaco, se saltó al hachís, e del hachís a la cocaína. A conexión dos contrabandistas con narcotráfico, digamos, con grupos colombianos, produxose nas cárceles. Os cárteles colombianos, sobre todo os colombianos, que en aquel momento eran os que dominaban a situación con respecto ao tráfico de cocaína, empezaron a ter problemas en Estados Unidos. Primeiro porque tiñan semisaturado o mercado, en segundo lugar porque les estaban dando moita leña, moita caña, non? Entón dixeron, bueno, temos que abrir novos mercados. Que mercados podemos abrir? Europa. Como faremos eso? Pois a forma mellor de facelo é a través de España. Primeiro, por unha cuestión de idiomática. Segundo, porque hai unha infraestructura marítima que se había empleado no contrabando de tabaco. Entonces, podíase aproveitar. E así foi como empezaron os contactos. Chegalles unha oferta de reconvertir as súas infraestructuras e chega diñeiro fresco, e, bueno, máis de un tiro para diante. Con todo a favor, unha parte dos contrabandistas de tabaco tiñan moi claro que querían pasarse o haxís e a cocaína, mercadorías que lles reportarían maiores beneficios económicos. Pero non todos estaban de acordo. Hubo una reunión que fue muy famosa en el parador del Albariño de Cambados, donde se debatió por parte de numerosas personas si se daba el salto. E hubo un cisma con mortes, con moitas mortes por medio que ainda hoxe non están clarificadas, en unha loita, digamos, que de alguna maneira era unha parte o Charlín Gama, e por outro lado estaba un personaje que pasou un pouco a historia, pero que foi quizá a nosa primeira denuncia clara, que era Falcón, digamos, o cabeza dos máis opuestos ao tráfico de droga. E como sacan a Falcón de diante? Porque era quen lle estorbaba. Pois con un alijo de hachís que Falcón traía con un sobrinho del, hubo un chivatazo, eso comprobamos despois posteriormente, hubo un chivatazo desde Valencia, colleron a Falcón, o quitaron de circulación e eles tuveron o campo libre para poder traballar. Os que eran medianamente, tiñan unha, outra vez entre comillas, unha certa ética, que eran os que esos quedáronse no tabaco. Y la inmensa mayoría de los contrabandistas de tabaco dieron el salto al hachís e a la cocaína. Entón veían o diñeiro como unha fórmula de poder, non? E cando fixemos en unha ocasión unha manifestación moi importante en Xente, en Villa García, entón eles comentaban, estes tolos que están a facer aí, estas tolas, si nós non traficamos con drogas, non traficamos con coca. O sea, de alguma maneira, eles tampouco tiñan a suficiente capacidade para darse conta dos efectos que a coca producía dentro da sociedade. Esa propia ignorancia, esa propia incultura, o único objetivo que tiña na vida era amasar cartos, non? Amasar cartos, sí, pero co haxís e a cocaína. Ese foi o salto dos contrabandistas que se pasaron ao tráfico de drogas. A extendida tendencia, por parte dos movementos cidadáns de loita contra a droga, de atribuirlle aos reconvertidos campos galegos as mortes producidas polo consumo de heroína, non ten unha base que a sosteña. Como adoita acontecer, no enorme saco da droga mestúranse realidades ben distintas. Eu creo que aí se mezclaron moitas cousas. Sí, estes señores eran narcotraficantes, pero as persoas que se movilizaban e que estaban proxectando nestos elementos unha problemática que non tiña nada que ver con ese, porque a maior parte sobre todo naquela época, os toxicómanos cuyos familiares estaban representados nas asociacións
eran heroinómanos. Eu non tiño constancia de que ningún dos detidos na operación Nécora, é dicir, tuvera algo que ver co negocio de heroína. Todas estas generacións dos anos 80, na que incluyo a meu fillo, eran heroinómanos, non eran cocainómanos. O narcotraficante histórico galego pois nunca se fixo ninguna operación na que a mercancía intervido que se negociaba no transporte era a cocaína, a heroína. Eu creo que non estábamos ninguén moi preparados para distinguir que tipo de sustancias estaba tomando, non? Bueno, pues, sabíamos si era heroína, a maioría da xente ni siquiera sabía como se tomaba heroína, ou si era cocaína, ou si era algún tipo de producto ou mezcla, que de todo habería, non? Neste campo xoga actualmente o Club Juventude Cambados, clube que durante os anos 80 tivo de presidente a Sito Miñanco. Durante o seu mandato, a entidade dispoñía de recursos económicos impropios dun equipo que adoitaba xogar nas categorías inferiores. Por exemplo, realizaban fixaxes millonarias, concentrábanse en hotéis de luxo e, se facía falta, viaxábase a Sudamérica para preparar a pretemporada. Pero non só Sito Miñanco. En xeral, os capos gustaballe investir parte da súa fortuna en comprar vontades, facendo de mecenas dos seus veciños. Pero servía esta actitud para seren vistos con bons ollos? En definitiva, gozaban os capos da droga galega do apoio social? Apoio social nulo, cero, en absoluto, ningún. Apoio social, ningún, desde o meu punto de vista. Apoio social, Laureano Ubiña, cero. Os Charlíns, cero. Pero vamos, en absoluto, ningún. Outra cousa eran os do tabaco. O contrabando de tabaco é un fenómeno que daba de comer a moitísima xente. Era un fenómeno que estaba enraizado en todos os sectores da sociedade. E o único que dicían é, o único que estamos a facer é introducir tabaco, o mismo que tabacalera española, pero nós non pagamos impuestos. Por facer unha regla de tres, o mismo que fan os ricos cando fan a declaración da renda. Eles víano así, entendíano así, e desde ese xeito non só tiña un aire de romanticismo, sino que tiña un aire de loita social. Cando chegou o narcotráfico, produxose un fenómeno, digamos, desde o punto de vista psicolóxico, tamén curioso. E era que a xente decía, bueno, eu sigo a traballar, pero non quero saber de onde saen os cuartos. Si había xente que sabía que estaba contribuindo a branquear cartos de narcotraficantes e que non puxo ninguna, nin fixo ascos. Houve señores de alta alcurnia galegos que cobraron en cartos que les chegaron a declarar en xuicios, declararon en cartos que húmedos e que cheiraban a terra. Eso nos bancos, os cartos non son así. Si hai diñeiro, vai haber uns beneficiarios do diñeiro que ten esta xente. Cando se vai a comprar, cando se vai a vender, cando se vai a beber, non se lle mira o cartel, este é senón que ven ali, compra, paga, ven ali, come, paga, ven ali, bebe, divírtese, paga. Ese non rexeitamento das actividades dos narcotraficantes por mor dos cartos que enchían algúns petos explica a despreocupación coa que se movían entre os seus veciños, pero iso non lle garantía un estatus social. Para iso, necesitaban conquerir unha impunidade diante das administracións. Daí as acusacións de que algúns políticos eran cómplices das actividades dos traficantes. A pregunta segue a día de hoxe no aire. Que hai de certo na relación entre os políticos e as actividades dos traficantes de drogas? Yo siempre he pensado que un narcotraficante, como cualquier miembro de una estructura organizada criminal, pretende ganar dinero. Sobre todo pretende ganar dinero. Pero cuando ha ganado todo el dinero imaginable, no se queda a gusto con eso. Y entonces pretende dar otro paso, que es el paso que había que abortar necesariamente. Y es el paso a intentar controlar las instituciones de gobierno de un país. Y eso en Galicia se estaba empezando a correr el riesgo. Feitos consumados e feitos declarados probados en sentencia. Ve a Bogondar Alcardo Grove, foi financiado, toda a súa campaña foi financiada e foi mantida
polos grupos de contrabandistas e de narcotraficantes da zona para que el despois contrarrestara ou corroborara esa financiación con unha facilidade para obter cousas tan sinxelas como eso que estamos dicindo, é dicir, unha licencia de edificabilidade á beira da playa ou na zona de Arías. Es que además estaban contaminando ya, o empezando a contaminar las instituciones del Estado, empezando por los municipios. En unha ocasión, pues sí, tiraron un cheque para que eu puxese os ceros que un xa estaba posto. Mais, son anécdotas que sí, que naquel momento realmente pois te sintes mal. Eu en ese momento reflexionei moito sobre o tema da corrupción política, porque é difícil en algunhas ocasións sustraerse a que che poñan diante de ti unha cantidad de diñeiro se o necesitas, é dicir que non. Se eu o que estou facendo é dicir, me estou xogando 15 a 20 anos de cadea por cada operación que fago. Estou tendo 5, 6 millóns de euros hoxe en día por cada operación de 2.000, 2.500, 500 kilos de cocaína media que se está facendo. Estou sacando uns arrendamentos líquidos entre 5 ou 6 millóns de euros. Se non dou un paso máis alá de decir, bueno, quero comprar a miña fiabilidade, a miña seguridade e a miña impunidade dentro da sociedade na que eu me movo. Claro, estamos a falar dunha época na que a transición ou a categoría política non que estaba moi asentada. De entre todos os capos da Nécora, Pablo Bioque é un exemplo único de relación entre os traficantes e o poder político. Como secretario da Cámara de Comercio de Vilagarcía e como abogado de traficantes, Bioque comezou a tecer unha rede de contactos con políticos locais e autonómicos que lle foron retirando o seu apoio a medida que se ia acercando ao cárcere. Cando Bioque caeu en mans da xustiza, amenazou con tirar da manta, implicando a políticos que el presumía de ter comprado. Pablo Bioque no estaba contando ninguna batallita cuando decía que él tenía amigos políticos y que los políticos pues muchas veces los tenía atados. Pablo Bioque entraba en alguna consellería como en su propia casa. E a mí tamén mo dixo de algúns políticos que pues, eran tentados e a veces aceptaban prebendas dos narcotraficantes, é certo. Pablo Bioque era el capo de capos, era el verdadero cerebro de todos ellos. Empezó como un abogado defendiéndolos a los contrabandistas, luego Pablo Bioque se dio cuenta de que podía sacar mucho más dinero. Pablo Bioque entrou no PP en Vilagarcía da man de José Luis Barreiro no ano 86 e detrás deles entraron todos os narcotraficantes que posteriormente foron collidos en diferentes operacións. Pero tamén hai que ser asépticos, porque posteriormente tamén no Partido Socialista hubo xente que entrou e que provía do narcotráfico. Era lamentable que ver como cando había eleccións salían estes elementos con coches e banderas dicindo ganaron os nosos. Iso era lamentable, pero era a realidade. Tamén a través dese achegarse ao poder político, como se fixo no caso de Ouviña, que foi representante de Galicia na Expo de Lisboa como comerciante galego, foi o noso representante ali financiado por unha incipiente xunta daquela época. O que se estaba facendo era tamén lograr un prestixio persoal, é dicir, eu estou obtendo a través desa financiación, que todos os partidos políticos precisan de unha financiación, a través desa financiación estou obtendo un respaldo desde o punto de vista político para conseguir unha honorabilidade. Eu non me atrevo ni me atrevería nunca a afirmar categóricamente que hai políticos galegos directamente involucrados no narcotráfico, nin directa nin indirectamente siquiera. Creo que hai son políticos galegos que se beneficiaron dos cartos do narcotráfico sin preocuparse de preguntar de onde viña. Tuvemos entrevistas con o Partido Socialista dándolle listas de xente que estaba implicada en narcotráfico para que os deran debaixo do partido. Tuvimos entrevistas, con Fernández Albor,
E cando chegou Fraga, lle dimos unha relación de xente que el tiña dentro do partido, dicindo, señor presidente, teña cuidado porque se están introducindo nos ámbitos políticos. O que peor reacción tuvo cando lle dixemos eso, recordo perfectamente, foi Aznar, na calle Génova, en enero do ano 96, que se puso moi nervioso, habíamos ido, era a federación, eran 6 ou 7 personas, se puso moi nervioso e me dice, bueno, tú ya sabes, Carmen, que en tu partido también hay. Y yo le dije, señor Aznar, aquí no estamos hablando de partidos, se lo estamos diciendo a usted, como se lo hemos dicho hay unos días, a Felipe González na Moncloa, que en diciembre habíamos estado con Felipe González. Eso tamén obligou aos políticos, as principales forzas do país políticas, a tomar medidas. Isto é o que queda da antigua conserveira Charpo, que era propiedade de Manuel Charlín, un dos grandes pioneiros do tráfico de drogas en Galicia. Os negocios relacionados cos sectores marisqueiro, do motor, do turismo ou da construcción eran frecuentes entre as actividades legais dos capos galegos. Pero en que consistía exactamente o seu traballo no negocio da droga? E cal era o impacto das actividades legais e ilegais dos traficantes naquelas bisbarras nas que operaban? Ningún traficante de estupefacientes é capaz de coller os seus cuartos e introducirlos no sistema financiero e blanquealos. Pero iso precisan, primeiro, de persoas especializadas no sistema financiero e persoas especializadas no sistema legal. Ese doble aspecto é o que fai que estén dispostos a pagar hasta o 40, incluso o 50% dos seus ingresos a calquera persoa que sea capaz de traerlle esos cuartos a España, metelos no sistema financiero e convertilos en cuartos honrados que él poida disfrutar. Boa parte dos cartos do narcotráfico, eu creo que é bastante evidente que foron a parar a construción, o mundo do albariño, o viño, e o mar, sobre todo cultivos mariños, especialmente bateas. Claro, o que a xente non é capaz de ver é que se utilizamos o sector marisqueiro para blanquear cuartos, se utilizamos o sector constructor para blanquear cuartos, ou o sector importador-exportador para blanquear cuartos, o que estamos facendo é tirando a riqueza real que xa tiñamos, porque a zona do Salnés é moi rica en todos estes sectores, é dicir, temos unha produción de marisco, de albariño, de turismo, de construcción, que se a poñemos a precio real xa nos vai dar esa riqueza. O que non nos estamos dando conta é que se vendemos por baixo de precio, do precio real, todas esas riquezas que ten Galicia, o que estamos privando é a xente que produce co seu suor esa riqueza dun soldo xusto por obter esa riqueza. E iso fai que a riqueza real desapareza para ser sustituída por unha riqueza delictual. Riqueza delictual da que só se beneficien aqueles que están implicados. A Unión Europea pretende que para dentro de 2 ou 3 anos os beneficios procedentes do tráfico de drogas e doutras actividades ilegais conten nos índices económicos de cada país. Cal sería a día de hoxe a porcentaxe que representa o tráfico de drogas no noso Produto Interior Bruto? En el caso de España, incluso siendo el mayor proveedor de cocaína en Europa, según algunos cálculos que realicé, no llegarían a más de 3.000 millones de euros al año las ventas finales y las exportaciones de drogas desde España, que representan aproximadamente el 0,6% del Producto Interior Bruto. Es decir, es una cantidad pequeña con respecto al total de la economía. En el caso de Galicia no sería tampoco demasiado grande. El problema es que su efecto está muy localizado. Y al introducir un gran flujo de dinero, que además tiene un origen ilícito, sobre economías pequeñas, su efecto se magnifica y es mucho más aparente. As noticias relacionadas co tráfico de drogas en Galicia son constantes desde finais dos anos 80. As sucesivas operacións policiais e xudiciais semellan resultar rabuñaduras superficiais contra un importante negocio ilegal fortemente enraizado en Galicia. Está hoxe a situación do tráfico de drogas mellor ou peor que nos tempos da Operación Nécora? Que drogas se consumen hoxe en Galicia? Son as drogas unha preocupación importante para a sociedade galega? Hoy la situación es bastante peor que en el año 1990. Ahora mismo es imposible combatir todo el tráfico de cocaína en concreto que puede entrar en la comunidad autónoma gallega. Hoy los Charlín,
Miñanco, vio que ya ha fallecido, todos estos grandes personajes están en prisión. Significa a súa estadía en prisión o cesamento das súas actividades ilegais? Están os grandes capos encarcelados fora de xogo no negocio actual do tráfico de drogas en Galicia? Si ahora nos plantexamos que esa persoa que se planteou ou que fixo desa forma de vida o seu leitmotiv, plantexámonos que polo feito de que o deteñamos e metemos na cadea vai abandonar esa forma de vida, estamos moi errados. Porque inda que este na cadea, simplemente a través de persoas, testaferros ou simples correos que le ven as súas órdenes, pode seguir traballando. Houbo detencións de funcionarios de cadeas que facilitaron teléfonos móviles a algúns narcotraficantes encarcelados. Houbo xente que simplemente se dedicou durante moitísimos anos a facer visitas para transmitir eses correos, ou incluso máis, é dicir, na correspondencia ordinaria a través de sistemas encriptados se poden transmitir órdenes á organización. O ingreso en prisión dos traficantes que caeron na nécora e dos que se libraron do macroxuízo pero non das operacións posteriores, como é o caso dos máis importantes, supuxo que o seu oco no negocio o ocupasen novas xeracións de traficantes que carecían da experiencia e a formación criminal dos pioneiros. A consecuencia da detención dos grandes capos do narcotráfico galego, foi un desmembramento das organizacións. A partir de aí entraron en funcionamento unha segunda línea de tipos moito máis violentos, moito máis peligrosos. Moitos deles xa son usuarios e víctimas das propias sustancias que trafican, cousa que antes era impensable. Son aqueles chavales que miraron o tempo de gloria do diñeiro fácil e que no colegio decían que eles querían ser tamén contrabandistas, decían daquele entonces, non? Había chavales xóvenes de 20 anos, que os colles semi-analfabetos. Colles, oye, faime un viaxe a Madrid, levas este paquete de 5 kilos, vas e volves unha noite, e cando volvas ganaches 500.000 pesetas. Claro, e 500.000 pesetas, en aquel momento, ese chaval, cos seus conocimientos, coa súa preparación, co seu oficio, tardaban a ganar a mellor un ano. Claro, eso, se o podes ganar unha noite, que pasa? Eso, ou tes uns principios éticos perfectamente arraigados, ou senón, eso é un mundo que te está chamando. Ese é o que diu lugar a ese segundo escalón. O sea, queren emular os antecesores en canto a faerse importantes nese mundillo, e, bueno, pois, tiran para diante, sin ningún tipo de escrúpulos, e a veces sin medios, se meten en operacións, en historias para que non contan con recursos máis básicos, etc. Son bastante máis osados e máis aventureiros. Así empezou a haber axuste de contas entre eles e esas cousas. Ao contrario do que pasaba coa heroína, os fenómenos de delincuencia asociados ao consumo prácticamente desaparecen coa coca e o haxís. Os episodios de violencia relacionados con estas drogas redúcense a axustes de contas entre os presuntos traficantes. É de agardar que nun futuro próximo aumente a violencia relacionada coas tentativas de novas organizacións de facerse cun oco no negocio. Ahora la situación va a ser todavía peor porque en Madrid ya están los mexicanos. Ahora los colombianos son familias, grupos como había antes aquí. Ahora pues son meros transportistas, pero ahora quien corta el bacalao son los cárteles mexicanos y son sumamente violentos. Eso para nada, eso ni mexicanización, ni sicilianización, ni nada de eso. No, vamos a ver, non é que non están os cárteles mexicanos, os cárteles mexicanos están en México. É dicir, pero que están son os modus e as formas e as maneiras. É dicir, o fenómeno que se está producindo en México é que hai unha loita feroz por o control do negocio. O 90% da cocaína que consume o maior mercado do mundo, que é Estados Unidos, pasa por mans dos cárteles mexicanos. Entonces, hai guerras entre eles. Hubo actos esporádicos de violencia. Aquel de Pablo Bioca, aquel de Benavente, o Vilas, aquel que mataron os colombianos, pero é un típico. Desapareceu unha mercancía, non aparece mercancía, non xustificandes que foi intervenida. Resulta que esa mercancía coa nosa marca estáse vendendo no sur de España. Vos decides que foi ao fondo do mar, pero unha parte non foi. Quedandemos con ela non a pagandes, o xulgado non podemos ir,
Pues ya sabes. Esos ajustes de cuentas siempre se llevan a cabo entre los propios narcos. Nunca ha caído un civil. Y si nunca cayó un civil es porque ellos saben que en el momento en que caiga un civil, este país tiene que sentar otros cimientos. Porque entonces la sociedad obligaría a quien tiene que tomar las riendas a moverse e a tomar outras medidas. Esa balanza que poñen eles entre enfrentar máis forzas de corpo de seguridade do Estado ou manter esta situación privilexiada que teñen eles de discrecionalidade, de que ter que pagar un pouco de vez en cuando algunha perda de xente ou de detencións ou de redadas, prefiren a discreción. E sempre van a seguir preferindo a discreción. Os traficantes galegos, os de antes e os de agora, seguen operando coas mesmas drogas coas que comenzaron o negocio, o haxís e a cocaína, que son, ademais, por esa orde, as drogas ilegais que máis consumen os mozos galegos. En Galicia principalmente se consume el mismo tipo de drogas que en los años anteriores, o sea, cocaína y hachís. En menor medida heroína, aunque también es un problema que viene desde desde la década de los 80 principalmente y que se arrastra y que en todas las ciudades de la comunidad autónoma hay ese problema de heroína, pero principalmente se consume cocaína y hachís y de ahí vienen también las principales incautaciones que hacen los cuerpos policiales, cocaína y hachís. A demanda de cocaína en España e Europa, os destinos da coca que entra por Galicia, medra a medida que pasan os anos. Como se mide a existencia de unha droga deste tipo no mercado? Se hai máis ou hai menos. Me dice, no, aprendeuse o 10% do que... Por qué? Pero sabemos o que se fabrica para saber se aprendeu o 10% do que entra. Como sabemos o que entra se non se leva un registro? Para min, a forma máis fácil de saber se o mercado está saturado ou non está saturado a droga é o precio. Se ti vas e che vale un kilo de coca 6 millóns de pesetas e o ano que ven vale 4, eso solo demostra unha cousa, que hai máis droga. Hai crisis, pero hasta aquí os nosos rapaces de 14, 15 anos teñen moito diñeiro no bolsillo e eles non o gañan. Ese diñeiro ven da casa. A vos, papás, a que xogamos? A mí me parece que de todo o que fixemos, non? Falo da sociedade en general, as ONGs, os políticos, os que legislan, os que aplican a lei, pois que o que fixemos moi mal foi unha política preventiva. O consumo de drogas na época dos 90 pois era unha das maiores preocupacións dos cidadáns españoles e agora pois bueno, prácticamente é unha cousa que non se ten nin en conta, pero está aí. Vemos que a la gente lo que más le preocupa pues es el paro, es el aparcamiento, el llegar cerca con el coche a comprar, es el tráfico, pues son una serie de problemas que efectivamente son problemas que inquietan, pero uno se detiene y dice, bueno, ¿y dónde está el tráfico ilícito de estupefacientes? ¿Dónde están las drogodependencias? Y lo vemos, sí lo vemos, en 13ª posición. ¿Por qué? Pues porque las drogas han dejado de ser un peligro público. Ha pasado a ser un peligro familiar e individual, pero en la calle el consumidor no provoca riesgos. Ya la gente no se nos muere por la calle, no resultan desagradables, resultan hasta simpáticos cuando están pasados en una discoteca, y eso parece que no afecta, pero provoca un gran daño. A sociedade vai tendo unha serie de prioridades. Desde logo, o narcotráfico nunca foi unha prioridade dentro da loita do Estado contra a organización delictiva. Hoxe por hoxe é imposible rematar con este problema. No se acabará nunca, pero sí se pueden ganar muchas batallas. Estamos aínda por ver e por evaluar o que realmente pode pasar. Hai moita xente que está consumindo ahora cocaína que non sei, 5 ou 10 anos a ver como acaban, porque bueno, este tipo de drogas tamén levan asociados patologías mentales. A ver cando cheguen aos 30, 40 anos, porque é a seguinte xeneración aos heroinómanos, a ver como van a acabar.
Nas praias das Rías Baixas e a día de hoxe ainda é doado poder ver as pegadas dos traficantes de cocaína ou de haxís. O que están vendo son dúas das espectaculares planeadoras que adoitan abandonar cando se ven sorprendidos polos axentes de vixianza aduaneira. Guindan a droga ao mar, varan as planeadoras na praia e despois fuxen a pé. Pero un se pregunta, ata cando se van seguir vendo episodios como este nas costas galegas? Hai unha forma de acabar co tráfico de droga en Galicia ou precísase dunha estrategia global? Cales son as políticas que van permitir acabar co narcotráfico en Galicia? E cales foron os erros das medidas tomadas ata agora? Es un disparate pensar que un delito de tráfico de drogas cometido entre Villagarcía y Ribeira, perteneciente uno a Pontevedra y el otro a Coruña, se tenga que enjuiciar en la Audiencia Nacional. Solucións? Eu creo que non hai unha receta máxica, o que tuera unha receta máxica para resolver ese problema hoxe estaría millonario, sería máis rico que os narcotraficantes. Fronte á tradicional política de represión policial e xudicial contra o consumo e tráfico de drogas, vense apuntando dende hai anos a despenalización do consumo como posible solución ao tráfico. Esta é unha alternativa a ter en conta? Cales son as posibles ventaxes da despenalización fronte á prohibición? Quen serían os principais beneficiados e prexudicados desta medida? Non hai unha única solución sobre como parar o problema da drogadicción. Deberíamos todos empezar a profundizar e a analizar sin chegar a unha legalización de tomar algún tipo de medidas complementarias, accesorias, de moitos tipos e non descansar única e exclusivamente pensando que a represión vai a solucionar este problema. Penso que non é un problema de represión, que é un problema de aceptación do que hai e de poñerlle remedio, e poñerlle remedio da forma máis racional, da forma máis intelixente. Ese remedio pasa por unha despenalización, eso sí, consensuada entre todos os países. O tráfico de drogas rematará o día que se legalicen. Ou por lo menos deste xeito tan a escala industrial. Non teño ni siquiera claro en este momento si sería convinte ou non legalizar as drogas. Vexo moitos inconvenientes, pero por outro lado tamén vexo moita presión de oferta na calle. Non é quero dicir que os que estén a favor de despenalizar a droga estén errados, que non se me entenda mal. O que sí hai cuestións variables que a veces non se teñen en conta. E unha delas é que a cocaína só se produce en zonas de guerra. Co cual, ainda que legalices a cocaína, terás que comprar a un narcotraficante colombiano ou a un paramilitar colombiano ou a un guerrilleiro colombiano. É dicir, nós non podemos producir cocaína porque a cocaína só se produce a unha determinada temperatura e altitude, é dicir, en un determinado territorio que precisamente porque é o único do mundo onde se pode producir cocaína está en guerra. Legalización del consumo público yo no le veo razón, aunque entiendo que existan argumentos para meramente por lo menos dialécticos, ¿no? ¿Por qué se prohíbe el consumo público de sustancias estupefacientes y no el consumo público de alcohol o de tabaco? Non sei, ao mellor con un control moi axustado de darllo en determinados sitios a unha determinadas persoas que teñan unhas dependencias, pero de todas maneiras eu penso que é moi difícil, desde o meu punto de vista é problemático. Son mesmo para o propio consumidor que toma sustancias sin ningún tipo de control. Se hai un control sanitario, pois evitaríanse moitas enfermedades, co cual a sanidade tamén sairía beneficiosa. Como persona afectada, penso que legalizalas é un pouco facilitar máis a xente, que a xente se achegue ás drogas. Entonces eu nunca estuve e nunca estarei por legalizar as drogas. A xente vai a consumir droga porque estea legal? Non, ao contrario. A ilegalidade é un incentivo para que a xente xoven na pubertade os mozos queiran probar, porque non hai máis, non hai mesmo incentivo que unha prohibición en esa época. En cando se entra a consumir? Entrase precisamente na pubertade. A los narcotraficantes les da exactamente igual traficar con cocaína que traficar con cocaína blanca, con cocaína negra, con speed. Le da exactamente igual con lo que vaya a traficar. Si se legaliza una sustancia, va a aparecer otra. Que a droga non se vai a rematar nunca. Es decir, a droga
é tan ilusorio e tan utópico eso como que se vai acabar cas enfermedades. Existen drogas, existiron sempre, e van a seguir existindo. Se non son drogas naturales, son drogas sintéticas. Polo tanto, a única maneira que desaparezcan as drogas é que a propia sociedade as rechace. E non hai outra solución. Isto foi todo por hoxe. Nos pechamos a nosa caixa negra agardando que atoparan nela as súas respostas. A vindeira semana seguiremos mirando o mar, pero farémolo dende a Costa da Morte. Será para descifrar as claves dunha catástrofe marítima que todavía é única entre todas as que asolaron as nosas costas pola súa componente sociolóxica. Estamos a falarlles do Casón, pero iso será xa para dentro dunha semana. Nos agardámolos aquí, na Caixa Negra. Aínda hoxe non se sabe se había elementos radiactivos dentro do Casón, que está ali, afundida. Se tiran ao mar e moren afogados, querido amigo, que che dá a ti que sospechar? O que se dixo é que cando se tirou é porque sabía o que levaba. O que se pide aquí é que a máxima urgencia que quiten eso daqui, porque quixera saber o que temos a nós. Porque hai moitos casos de cáncer en xente nova. Están caendo como moscas. Se pode prever, se pode intuir que a nube era tóxica. A prudencia aconsella efectuar a evacuación. Para min foi peor o de mandar marchar a xente que o Casón. As palabras entre o presidente do goberno español e as miñas pois non foron nada agarimosas. Aquí ni Dios dimite, aquí non dimite ni Dios. Ahora, o riesgo de explosión, como dijo, é mínimo. Non hai por que haber preocupación.